Marcus, que non vexo, cuidado, aparta. Esto vai, xa verá, vai batir récords en YouTube. Hostia. Mande virgen, macha. Vamos, apuestas, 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 vamos. Que digo, eu que non escapo, manda, carallo. Non, está coñer a súa comida, Sergio. Esta naturaleza. Pero papo dunha puta vez. Non, ganchou, ganchou no ben, eh. Mira como arrasta nel. Pero é un cachorro, ainda, joder. Sí, é pequeniño, ainda. Pues está na virgen. É que eu miren un pouco ali. Que teña o ferreño. Hostia, onde este salta malo todos os días, mira o que. Mas eu vou lá.